Neste centro, nos últimos cursos, temos unha porcentaxe bastante alta de alumnado inmigrante, porque era un centro que tiña moi pouca matrícula, entón había plazas dispoñibles en casi todos os niveis de ensino. E se se producía a chegada de unha familia inmigrante que tiña máis de un fillo ou unha filla, pois como aquí se podían escolarizar todos, viñan todos a este centro. Eso fixo que en este momento nas aulas pois haiba unha porcentaxe de entre un 15 e un 25% de alumnado procedente de outros lugares, ou ben de fora de Galicia ou ben de fora de España. E despois, en todas as actividades complementarias que se celebran, pois procúrase dar visibilidade a esos outros países e ás costumes deses outros países. O sea, un pouco a nosa filosofía é que se coñeces o resto e as costumes do resto, pois é máis fácil aceptalo e aprender. Tuvemos en Nadal un festival que lle chamamos o primeiro Festival Internacional Apóstolo Santiago, aí quedouse no primeiro, non puido haber máis. E en ese caso o que traballamos foi, pois, na época de Nadal, por un lado, os costumes que había nos diferentes países. En cada clase preparouse unha intervención musical ou de danza que tiña que ver con algúns dos países do alumnado que tiñamos incorporado no centro. Había tamén unha parte gastronómica na que colaboraron as familias, pois, traendo cousas típicas de ese lugar, e en calquera actividade que se fai sempre se procura ver como sería esa actividade pois nos distintos lugares de orixe das persoas que conforman a aula e o centro. Por exemplo, xe que empezou o Ramadán, pois eu esta semana ou a que ven vamos falar, vai nos contar en que consiste o Ramadán e eso, ver, coñecer as diferencias culturais. Eu creo que aí está o quiz da cuestión. Moito deste alumnado é procedente de países latinoamericanos, entón aí xa coñecen unha das linguas oficiais, o cal facilita bastante as cousas. É máis complicado cando é alumnado que non coñece ningunha das dúas linguas oficiais, que tamén temos algún caso. Aí é onde intervén Departamento de Orientación e Audición e Linguaxe, pois para reforzar, antes de nada, a adquisición da linguaxe para poder integrarse. Se é unha matrícula dentro do período ordinario de solicitude de admisión, que son as menores, o sea, normalmente este alumnado chega unha vez incorporado o curso, cando coincide. Bueno, pois, dáselles a oportunidade antes de que empecen as actividades lectivas, pois a que veñan ao centro, ver o centro, e se é un alumnado que se incorpora xa cando o curso está funcionando, o primeiro que se fai é unha pequena valoración para ver en que curso se integraría mellor. Na maioría dos casos procuramos integralos un curso por debaixo do que lles correspondería por idade, porque, bueno, pues, suelen traer bastante diferencia con respecto ao alumnado de aquí. Na maioría dos países a escolarización empeza máis tarde, entonces suele haber un curso de diferencia na maioría dos casos. Si son de quinto ou de sexto de primaria e si o consideramos oportuno, pois solicítaselles a exención en lingua galega, pero hai moitos que non a solicitan, porque como supón ir ás clases igual e despois van ter que só lles serían 2 anos, son casos raros os que solicitan a exención de galego. Cando son nenos e nenas que non teñen a linguaxe, pois normalmente traballas individualmente con eles algunha sesión fora da aula para ir arrancando e despois con apoio dentro da aula. Ahora mismo non temos, pero estuvo escolarizada unha nena que era chinesa e que ademais, bueno, a cultura chinesa normalmente son bastante pechados, entón ela na súa casa só falaba chinés, foi unha nena que, aínda que entendía, o feito de que falara costoulle bastante. Contamos con plan de acollida, pero é algo que estamos modificando. Había un plan de acollida porque o tiña que haber por normativa, como casi toda a documentación do centro, destas cousas que o faz corta-pega, pero sin ter en conta a realidade no centro. O curso pasado, bueno, pues,
eu e outras dúas compañeiras presentamos un proxecto de dirección e dentro do noso proxecto de dirección pois estaba actualizar toda esa documentación. Sobre todo, incidir máis na parte emocional e na parte asistencial, a veces tamén, porque detectamos que aí, a veces as familias están moi solas. Saber que estos nenos temos algún que está pasando unhas situacións moi fastidiadas, é dicir, están aquí en un país que non coñecen, con unha familia que só está esa familia, ese núcleo familiar, ou mellor un papá, unha mamá, un neno ou unha nena, encerrados na súa casa, nunhas casas que teñen as condicións que teñen, que o mellor había traballo cando viñeron para aquí, pero chegou a pandemia e aí non hai traballo e, o sea, eu creo que ahora mismo o fundamental é o emocional e o asistencial. O sea, o educativo para min en este momento ten un segundo plano. Entón, este curso pois, temos formación tanto en inclusión, en igualdade e en traballar as emocións, porque creemos que é fundamental. En estes períodos onde se incorporaba alumnado procedente do estranxeiro, pois había algunha aula onde non viña ningún que protestaba. Jolín, e por que ningún ven para a nosa aula? Como que, a ver, todos teñen compañeros novos e para a nosa aula non ven ninguén para a nosa aula. Sempre hai posibilidades de mellorar, pero creo que está bastante integrado na normalidade do centro.